Benvidos, benvidas os premios provinciais á xuventude. Aquí premiarase o talento, a creatividade, o traballo, pero tamén o compromiso. O compromiso dos máis novos e das máis novas cos obxectivos para o desenvolvemento sostible. Gañas de reivindicar un pouco que nos tamén podemos pois aportar o noso grande area porque vemos que o mundo non se move o suficiente por isto. Imos comezar entón coa entrega de premios que supoño que haberá nervios. En Galiza está a ocurrir algo extraordinario y é que hai unha revolución cultural, un talento extraordinario, unha enorme potencia de todas as artes. A xente nova que está formándose, que está creando, de verdade que non deixan de deixarnos abraiados aos que levamos moitos anos. Estes rapaces e estas rapazas traballan moito, está claro.